Este é Roy Casal tocando coa súa banda na xira de presentación do seu segundo disco en solitario. A súa música soa ás veces tradicional, outras moi pop ou moi roqueira. Unha mestura que a Roy lle sae de xeito natural. Tiña que ser así á forza porque é fillo de Nando Casal, o gaiteiro de Milladoiro, e medrou rodeado dos discos de seu pai e de todas as outras músicas que ía descubrindo por sí mesmo. Toca un mundo de instrumentos, aínda que o que máis lle gusta é a arpa. E a pesar da súa xuventude, ten pisado xa algúns dos principais escenarios do planeta, porque non tiña máis que 19 anos cando se converteu no arpista de Milladoiro, nin máis nin menos. Calquera pensaría que iso é como se che toca a lotería ou aprobas unha oposición, pero el non quixo acomodarse e deixou o grupo para intentar amosar todo o que leva dentro dunha cabeciña que non para quieta desde que era ben pequeno. Eu sabía que en algunha faceta artística iba a caer, non? Porque, no bo sentido da palabra, claro, porque realmente el de pequeno era moi, sempre estaba facendo cousas, era moi creador, era moi sempre estaba discurrindo, pensando cousas, non, era un cu inquieto. Pois a mí me decía Nando: "Oi, o meu fillo creo que lle gusta a música, está empezando aí co clarinete, non sei que e tal". Ah, bueno. Despois, oi, pois o meu fillo colleu arpa xa, que... E si me iban chegando noticias, e despois xa cando oín tocar, digo, bueno, este está feito para a música. A mí meu pai casi me decía: "No, estudia un instrumento polifónico, tal". Eu fixera piano, el quería que estudiara acordeón, que lle gustaba moito e tal. Pero a mí o acordeón non me acababa de convencer, ese de ter unha cousa cargada aí, era mellor que este pousada, non? Anda, que esto pesa tamén. Pesa, cando tes que levalo, non? Pero gustaba máis a arpa. A veces séntome aquí, fago moitísimo parvo, estou tocando cousas desde ragtimes a cousas máis de Queen incluso, quero dicir, cousas, é un divertimento, pero a veces salen algunhas cousas que merecen a pena. Despois levei no arpa, claro, non me vou a poñer a tocar o piano viendo pianistas que vai por aí adiante, pero sí este tema que se chama o de A fortuna de poder amar, que bueno, a ver si me lembro como era no piano, porque compúxeno, pero despois ahora toco nos directos toco na arpa, foi composta aquí neste piano, non? Roy naceu rodeado de música e comezou a estudala de neno na Escola Municipal de Catoira, a súa vila, con mestres como Tino de Moure ou Carlos Seráns, que hoxe dirixe a banda de música de Santiago e que daquela era o director da de Catoira. Unha banda que chegou a ter moito prestixio. E iso que a maioría dos músicos non tiñan máis de 15 anos, como Roy, que tocaba o oboe. Nunca recordo recibir de Roy unha mala contestación, ou sempre era moi disciplinado, sí que o recordo del, moi disciplinado e colaborador, sobre todo colaborador, porque se esforzaba. Empezou con moi pouquiños conocementos instrumentais, apenas sabía unhas cuantas posturas, pero era atrevido, entonces botábase, e eu sempre lle dicía: "Toca", e Roy tocaba, e fallaba, e eu berraba, e Roy volvía a intentar outra vez, e volvía a fallar e volvía a berrar. Foi un experimento prototipo casi que para toda esta comarca e para Galicia, non? Un pobo como Catoira con 3.000 habitantes conseguiu ter unha banda de música de 85 números, que era unha cousa inaudita para aqueles tempos. Pois digo, desa experiencia eu aprendín o sentimento da colectividade na música. En aquel momento nós non podíamos ir a facer unha festa cun autobús, había que ir con dous autobuses, do que non había maneira de contratar unha festa nin de broma, pequeno porque en canto lle dicías: "Bueno, é tanto, mala comida", dice: "Cantos sodes?" 80. Buf. Naquela época fixes un gran traballo aquí en Catoira, sin duda. Catoira e Bisbarra, porque viñan xente de outros sitios. Sí. Eses que viñeron ahora, volven formados para emprender ese mesmo proxecto anos máis tarde. Están ao frente das escolas. En outras escolas. Están ao frente das escolas. Desde logo, na miña vida profesional e personal, foi un momento que gardo, dos que gardo grandes recordos e con cariño. A xente nota cando tocas con garra, cando tocas con pasión. E eso é unha cousa que me quedou claro con Carlos, que Carlos era moi vehemente a veces nos ensaios, incluso el di que se pasa, pero bueno, eu penso que tiña a súa coña daquela, non? E sobre todo así con chavales que éramos así un pouco bravos de pueblo, había que tratarnos así, senón non había maneira. Esa, a maneira de saber que na música tamén hai que poñerlle valor. Preséntovos a fantástica banda que teño o placer de compartir esta xira. A persoa que está máis de actualidade na nosa banda, que é Pablo Pérez, porque é o compositor da banda sonora dos Krevinsky, é un gran compañeiro, un gran músico. Ao seu lado está Manu Conde, que, entre outras cousas, é o guitarrista de Milladoiro, aí foi onde nos coñecemos, os dous entramos na mesma época. Eu sempre digo que é o guitarrista máis salvaxe da cornisa atlántica, non? Dani, que é de Catoira, como a min, xa de pequeno sempre tuvemos un grupete, éramos algo malos daquela agora non sei, pero bueno, daquela e sempre tiven claro que tiña que ser el o meu percusionista si algún día chegaba a facer algo, non? Eu penso que é a xoia da corona, que é Silvia, un dos grandes, o marchamo que nos caracteriza, son as voces, e a voz de Silvia. Fixen algunhas probas, cando a escoitei aos 2 minutos xa sabía que era ela. Falta unha persoa, que é Alfonso Merino, é o Benxamín da banda, non? É un gran violinista, con nós tamén toca a guitarra, o buzuki. Cando tivemos que fichar un pianista, dixéronme: "Home, está Alfredo aí, que tamén vive cerca, tal". Aparte de ser un gran músico, ordénanos. Non o digo porque a mí faime unha labor que lle agradecerei na alma, que é facerme as partituras, ordenar os ensaios e despois ter o tema armónico todo moi ben controladiño, de que eses últimos detalles que fan que todo sone moi, quero dicir, que sone moi cuidadoso. Alfredo, xa digo, é casi a miña salvación, porque eu son un desastre pa esas cousas, non todo de poñer un pouco de orden. Esta banda acompaña a Roi desde que comezou a súa carreira en solitario. Todos están moi comprometidos co seu traballo xuntos e ademais disfrútano moitísimo. Cada un deles ten unha longa experiencia que aportar ao grupo para crear ese xeito de soar tan persoal e lograr a tremenda forza que teñen nos directos, ca que enchen de vitalidade e enerxía cada escenario da xira. Levamos feito unha xira eminentemente de teatros, non? Dicíamos, pero que damos sempre a imaxe de algo de arpa, de cantautor, de algo moi parado. Entonces, dixen, tiñamos que xa no comezo marcar unha diferencia para que se vexa que o que realmente é, que é casi unha banda de rock pop. Entonces pensamos que unha maneira xa de empezar a marcar esas distancias que a nós nos gustaban era empezar nunha sala na que se programa música deste estilo, aínda que nós obviamente non somos puristas nin do pop nin do rock, senón facemos unha cousa, unha amalgama. Ademais de tocar e cantar, Roi compón a música e moitas das letras das súas cancións. Cancións nas que agroma o seu compromiso manifesto ca cultura galega. Faime moita ilusión tocar para Queremos Galego, non? É verdad que eu son dunha xeración que nacemos coas libertades individuais recoñecidas. Como individuo, sí, a miña libertade individual téñoa solucionada, pero como colectivo que pertenzo, como país ao que pertenzo, en este caso a lingua, creo que a veces non está tratado ao nivel de outras linguas que, por exemplo, cooficiais no resto do Estado, e por eso penso que do que único que se trata é de que teñamos os mismos dereitos e os mismos deberes, non? E por eso estamos aquí. Cada vez que compón un tema, máis me gusta. Gústanme todos, non? E todos teñen algo del, da súa vida, de a súa trayectoria, tamén moi exixente, tamén o digo. Cada un aporta o que pode ao grupo. Logo decide si quere ou non quere meter esa parte, pero sí, o dar ideas, sí que está disposto, vamos como persoa. É que é boa persoa, sí, véselle na cara, que boa xente. A medida que a carreira de meu pai se foi desenvolvendo, a casa, empezamos nunha casa moi humilde de alquiler a onde estamos hoxe en día, non? Sempre hubo unha habitación da música. E esta de hoxe é a habitación da música, creo que definitiva de aquí, non creo que nos mova nadie. Eses son os dos recordos que teño, de recordos da infancia, non? E por eso tamén fixen en Lendas Douradas, no meu primeiro traballo, un tema que se chamaba Recordos da Infancia, instrumental, e que viña, digamos, a transmitir todo eso, non? De cando eu era pequeno e recordaba chegar a meu pai de gravar en Dublín os grandes discos de Milladoiro, traíaos en vinilo, que están todos por aí, <laughs> clasificados, poñía no tocadiscos e escoitábamos. Recordos da infancia, pois xa digo, ven a transmitir toda esas recordos que tes cando eres neno, non? Nando Casal <laughs> é o pai de Roy Casal, e para min, claro, é a figura que máis influíu en min na miña vida. O compromiso que me adquireu é co que son, co que eu son. E a partir de aí, pois, que é ao pobo que pertenza. O orgullo de ser o que un é, sen complexos e sempre facendo libremente o que queiras. A mí gustábame, claro, transmitirlle aos fillos a pasión sobre todo pola cultura, calquera actividade cultural. Influeu tanto nun compromiso coa música, cos valores, que incluso non me forzou para nada para que fose gaiteiro, que el é gaiteiro. A mí gustábame que fose tamén gaiteiro, non? Pero que tocaba a gaita tamén, pero a arpa entusiasmouno máis, volcouse máis ca arpa, e, bueno, e aí está, non? Se eu fora gaiteiro, el tamén fora gaiteiro, sería complicado que nos pudiéramos facer un disco, non? Sería un disco de gaita, pero podemos facer un disco máis completo, máis con armonías máis suxerentes, e para min foi un momento moi especial poder a gravar un disco con meu pai, non? O Boticario Gaiteiro. Este disco foi un encargo que o Colexio de Farmacéuticos de Pontevedra lles fixo a Roy e a seu pai para conmemorar os 100 anos do primeiro disco gravado en Galicia, o do coro Aires da Terra, dirixido polo farmacéutico de Pontevedra Perfecto Feijó. E non é estrano que llo pedisen a eles, porque igual que don Perfecto, Roy e seu pai están vencellados á música e á botica. Eles tamén reparten o día entre receitas e partituras. O disco do Boticario Gaiteiro requeriu moitas horas de traballo, porque ademais da música, foi o primeiro no que Roy fixo tamén a produción. Despois descubrimos que a tecnoloxía permitía facer xa grandes bos discos nos estudios particulares. A partir de aí pois tiveno claro, aquí facemos as sesións de todas os meus traballos, facemos os ensaios, é donde gravei o meu último disco, é o meu anterior tamén, o sea, Máxicamente, que é o meu último, é Lendas Douradas. Dende a parte meramente instrumentística ou artística ata a parte máis de oficina, pois todo se desenvolve neste lugar, que é no que máis horas paso normalmente do día. Os procesos de creación das cancións son, para min, en concreto, son moi variables. Hai cancións que nacen nunha tarde e outras que me leva a facelas 2 meses. A poesía é algo que leo unhas veces máis, outras veces paso algún tempo sen ler nada, e de aí rescatei temas para fixen temas para o primeiro disco, Lendas Douradas, de Rosalía de Castro, Manuel María, incluso algunhas coplas populares que tiña recollidas Álvaro Cunqueiro nun cancioneiro, non? E Máxicamente Vellos quixen facer un disco máis personal, máis propio. Eso non quere dicir para nada intimista ni nada deso, eu penso que é o disco máis exuberante na sonoridade, máis roqueiro, pero esa é parte da miña personalidade. A min gústame tamén, penso que son un tío que me gusta a marcha, que me gusta tamén as emocións fortes. A música é a canle natural pra Roy á hora de expresar esas emocións. En este segundo disco que el e a súa banda gravaron nesa habitación máxica da infancia convertida en estudio, deu renda solta aos seus gustos musicais, grazas á seguridade que lle deu o traballo anterior. Por iso se atreveu tamén a dar o paso de compoñer máis letras e transmitir emocións a través das palabras, as súas propias palabras xunto cas dos seus escritores máis admirados, como Manuel María, autor do poema que dá nome ao disco. Máxicamente Vello é unha letra de Manuel María que eu lin hai moitos anos, sempre me gustou. É un tema moi curioso é que acompañou, digamos, a miña carreira ascendente en solitario, non? Digamos, desde que me baixei de Milladoiro non sabía se era un descenso para non volver nunca á primeira división ou volvería algún día como agora aos escenarios máis importantes do país. É unha maneira de agradecerlle á xente que me acompañou nese viaxe e poñerlle o título ao tema que a eles e a min máis nos emociona en directo e que a xente ten aclamado como un himno pa unha causa. Eu elexín a arpa despois de ver a Milladoiro moitos anos, e claro, a Rodrigo, que era arpista, e así que a xeración de moitos músicos que os idolatrábamos. As vidas de Roy Casal e Rodrigo Romaní entrelázanse en torno á música. E non só por elexir o mesmo instrumento. Cos anos, Roy repetiría moitos dos pasos de Rodrigo, que foi ademais o seu primeiro mestre de arpa. Era destos chicos que non lles fai falta esforzarse demasiado, entonces que bueno, que é natural, entonces todo o que se esforcen vai ser a maior gloria de Dios. Eso, que o profe signifique un alguén que lle enseñe un atallo, pero nada máis, con tal de non estorbar xa o rapaz vai ben, así que É unha persona que eu lle debo moito aparte de tal, senón a súa carreira casi deixou un surco na que eu tiven a oportunidade de coller. Eu creo que, bueno, vai a ter un público, de feito xa o ten, un público adicto, non? Un público que está entre a estética da tradición oral, pero con componentes de pop, de rock, de música actual, de movimento, de implicación no escenario. Del aprendín que non vale tamén só mentes con saber tocar ben un instrumento, senón as táboas que teñas encima dun escenario, eso conta case tanto moitas veces como o bo instrumentista ou o bo músico que sexas. O escenario é un medio no que pouco a pouco tes que ir sabéndote desenvolver, e Rodrigo neso era, como nas outras veces, un mestre. Este concerto do ano 1999 foi un dos últimos nos que Rodrigo Romaní tocou con Milladoiro antes de anunciar que marchaba. El era todo un símbolo do grupo e cando decidiu iniciar a súa carreira en solitario, abriuse unha incertidume que resultou ser decisiva na vida de Roy. Necesitábamos un arpista, eu sabía que na casa había un arpista que tocaba moi ben, pero non era eu a persoa indicada para dicirlle aos compañeiros que tiña un fillo que tocaba ben a arpa, pero os compañeiros, moitos deles sabíano. Foi a ensaiar con nós, fixo tres ensaios e tiña tan mamado o repertorio de Milladoiro que aos tres ensaios xa soaba o Milladoiro de sempre, coa arpa e con todo, non? querelo, pois estaba no momento adecuado, no lugar adecuado, co repertorio sabido adecuado, que era o de Milladoiro. O concerto que máis nervioso estuve de Milladoiro foi un que fixemos en Madrid, debutaba el no Palacio de Congresos en Madrid. Eso estaba todo, bueno, abarrotado, cheo de público, e cantaba con nós Ana Belén e Olga Cerpa, cantante de Mestisai. E había un tema que acompañaba el solo ca arpa, claro, el solo, con estas dúas cantantes, non? Dúas xa figuras da música, e 1800 persoas, pois un rapaz de 19 anos, facendo unha interpretación fantástica como o que fixo, xo, bueno, polo menos ten temple. A partir de aí xa estuve máis tranquilo, pero teño que confesar que ese concerto foi un concerto especial, supoño que para el, pero especial para min, e que o pasei fatal hasta que rematamos o último tema, por certo, un concerto con moito éxito, e no que el tamén, claro, tuvo algo que ver nese éxito. Un rapaz de 19 anos cubrindo o papel de un peso pesado do grupo como era Rodrigo Romaní, non? Que eu era inconsciente de que o realmente significaba, que ao mellor si fora consciente, pois ao mellor nos primeiros concertos non daría nota, non? Quero dicir, non. <laughs> Sería o... El se cargou un bo peso ás costas. Sí. O sea, era un bo peso, o sea, que... E ademais, a medida que se vaya distanciando dese momento, cada vez verás máis a dimensión do que te botaches sí. ás costas. Roi pasou 10 anos en Milladoiro. 10 anos de experiencias incribles, de viaxes por medio mundo, por Estados Unidos, Xapón, Sudamérica e toda Europa. Vivencias únicas para un mozo que a cada paso medraba como persoa e como músico. Gravou 5 discos con eles, pero chegou un momento no que sentiu que tiña que marchar. O que humildemente me gustaría expoñer na música non tería moito sentido que o fixara en Milladoiro, non? Que cambiara, nin Milladoiro me iba a deixar, nin eu o pretendía. Entonces, para expoñer o que o meu punto de vista da música, necesitaba facer unha cousa ao marxe do grupo, non? Podes instalar aí, digamos, estou nun grupo con prestixio, un grupo con recoñecemento, un grupo que penso que fai moi boa música, pois podía acomodarse aí, pero bueno, as súas inquedanzas eran outras, as inquedanzas musicais, e cando plantexou no grupo, que no grupo plantexou no prácticamente comentou no mesmo día que mo comentou a mí na casa. Eu teño que confesar que por un lado tiña o corazón partido, non? Por un lado o amor, o cariño e o compromiso con Milladoiro, pero por outro, claro, tiña o compromiso de pai con un rapaz que entrou en Milladoiro aos 19 anos e despois de 10 anos quería intentar el abrir unha vía nova, bueno, donde el se sentía máis cómodo, onde un pouco a nivel xeracional, digamos, pois quería experimentar cousas novas, non? Cada vez que pasa máis o tempo, doume conta de que a decisión que tomei foi moi dura, foi, de feito, costoume durante 2 meses, casi non dormía ben, pero tiña a certeza de que tiña que tomar ese paso, é a intuición persoal. E a medida que pasa o tempo doume conta de que mereceu a pena. Xa chegados hasta aquí, se hoxe aquí rematase a miña carreira musical, houbera merecido a pena. Quero dicir, houbera merecido a pena facer un disco coa miña banda, houbera merecido a pena compoñer os temas que compuxen e que a xente disfruta con eles na súa casa, e sobre todo, que eu penso que é o máis importante, porque é o que honestamente eu tiña que facer. Non podía dedicarme a unha vida cómoda e a non darme unha oportunidade a min mesmo. Eu as arpas que teño, estas dúas, esta é a que te toco en directo, e solo a toco en directo, esta para estudio non vale, pódese comprobar que a diferencia entre a sonoridade de unha e outra é bastante grande. Esta non ten caixa de resonancia, leva unha que se chama unha pastilla, un micrófono pequeniño en cada corda, en cada unha das 36 cordas é unha máquina diseñada exclusivamente pa directo, para os grandes concertos. As cordas, digamos, é un estándar internacional que xa se acadou de que, claro, todas as cordas da mesma cor sería un bastante complexo, como si no piano non tivésemos as negras, non? A referencia perderíase en algúns momentos e sería complicado tocar. De feito, eu en directo sempre lle digo aos meus técnicos de luces e, bueno, os arpistas, que por favor non nos poñan rojos de contra, porque se nos converten todas as notas en do, entonces temos que parar de tocar. Os dos son os vermellos, os fas son os azuis, e a partir de aí pois estruturámonos, non? Esta é ca que eu gravo todos os discos, ca que gravei todos os discos con Milladoiro, os meus, é a que teño no estudio. Home, difícil é ao ser un instrumento polifónico, non? No que podes facer melodía e acompañamento ao mismo tempo, aí radica parte da súa complicación, quer dicir, é distinto un instrumento melódico no que só fas a melodía, non tes que sincronizar, digamos, ter unha parte do cerebro destinada a unha para acompañar e outra para tocar, non? Esta provén de Veracruz, de México, de un grupo, dunha arpista que se chamaba a Negra Graciana, unha señora maior de 70 anos, que eu descubrín cando viñeron a tocar, fixeron unha colaboración con Milladoiro, e despois quedáronse por aquí, por Catoira, invitáronos meu pai a vir por aquí, a ela máis o trío que a acompañaba. Eu quedei prendado desa música, merquei CDs, despois empecé a informar, e antes de que se foran, ela queixábase de que lle poñía moitos problemas coa arpa, entonces chegamos pa levala no avión, entonces chegamos casi a un apaño dicíndolle, mira, canto arreglamos ca arpa? É unha arpa que é moi divertida e por outro lado teño ganas de algún día facer algo coa música tradicional e con este instrumento porque lle senta de maravilla os temas vivos e alegres, empasta perfectamente coa gaita, cos temas populares nosos de aquí. A veces os artistas somos esclavos das nosas emocións, e as nosas emocións condicionan os nosos traballos. E unha das emocións máis grandes foi que fun pai. E ao fin e ao cabo de ser pai é unha cousa, penso que intrínseca ao ser humano, non? Entonces, volvemos ao de sempre, que desde as cousas máis particulares a veces consigues chegar aos sentimentos máis universais. Por que lle vai a gustar eso ao mellor en Xapón? Ou por que lle vai a gustar eso en Madrid, que estuvamos tocando outro día? Ou por que lle vai a gustar eso en Alemaña? Porque ao fin e ao cabo emociónanos as mismas cousas, e temos os mismos problemas e os mismos sentimentos. E Nana para Nuno é unha canción feita dun pai para un fillo. Ahora daste cuenta que ti tamén tes a responsabilidade de construir un mundo e intentar deixar un mundo mellor, e ese é outro dos compromisos como persoa, non? Quero dicir, faiche adquirir tamén outra reflexión, quero dicir, todo o que herdaches hasta agora, que ti eras o punto final, pero unha vez que tes un neno, daste conta que tes que intentar conservalo e si podes melloralo para que as xeracións, que neste, o meu fillo, os meus netos, se chego a telos, pois poidan disfrutar do mismo patrimonio cultural e do mismo patrimonio en xeral que eu tiven a sorte de coñecer. Vamos. Uno. Vente. Ven, anda. Nene. Ven pa cá. Para min a Ría de Arousa é o meu espacio natural. Gran parte do meu tempo de lecer, porque, bueno, a veces esas grandes viaxes que fai a xente e que eu teño feito, está moi ben, pero despois descubres que tes un paraíso ao pé da porta da casa, non? Entonces, eu o meu tempo de lecer, eu non son de praia, digamos, pero sí son de mar, e de pesca, e de todas estes, e de ver a xente que pesca, do entorno este natural no que vivimos, dende o río Ulla ata aquí, ata a illa de Sálvora. Eu estes 30 quilómetros de mar son, digamos, un dos meus lugares preferidos, é donde cando o tempo permite, e o meu tempo libre o permite, pois é donde se me pode encontrar, xa digo, en calquera deses recunchos que ten e que cada día descubro. Téñome inspirado moitas veces, coa soedade de ver o mar e de ver as ondas e o silencio e as gaivotas, como agora mesmo, non? Un día tuve a fortuna de ver a serea de Sálvora, e durante a composición dos temas para Lendas Douradas, a inspiración, pois, suxeriume que era o anxo de garda que protexe aos homes que se gañan a vida no mar, no confín do mar, non? Entonces, así naceu un tema que se chama Por ti, e que está dedicado ás nosas xentes que nos levan dando de comer tanto tempo, non? En Roi vive aínda aquel pequeno que se enchía da maxia da música na habitación onde seu pai ensaiaba. O rapaz estribillante que tiña unha sorprendente habilidade para facer as palletas do oboe cando tocaba na banda. O que se enamorou da arpa mirando a Romaní no escenario. O que tivo o valor de tocar con Milladoiro e o valor de deixar Milladoiro para poder ser só el, Roi Casal, que agora xa é pai, que segue fascinado polo mar, comprometido con Catoira e con Galicia, e que converte todo iso que sente en cancións.